esperaba outra resposta, pero eu, de verdade, sabe, como é posible? Estás facendo todo ben, cando hai moitísimas queixas de moitísimos sectores afectados. Vostede fala de coordinación, que sabe que hai concellos cunha superficie queimada do Concello do 20% ou 30% que non recibiron ninguna chamada, ninguna visita á Consellería, que a todas as actuacións que se están levando a cabo están levando eles en solitario. Entón, realmente, eu podía esperar unha resposta de que todavía non se está chegando, non se está sendo capaz. Eu penso que habería que actuar de maneira máis urxente, pero que non pode decir que está todo funcionando de maravilla, que se están pondo todas as medidas en todos os lugares do país, en todos os concellos, que existe coordinación, cando é totalmente falso, e iso está á vista de moitísimos concellos afectados. Non o decimos nós como en Marea, dino os axentes medioambientais, dino os propios alcaldes de moitos concellos, etc. Que non é que solo na primeira resposta inicial, que xa o dixemos, e a ver se se pon en marcha ese teléfono especial para que os concellos afectados teñan unha liña directa, pero que despois, semanas, meses máis tarde, siguen exactamente igual de abandonados. Claro, e ainda por riba, a min paréceme que deixar caer que algúns concellos decidiron pola súa conta sin estudos científicos, eso é falso, porque nos concellos que levaron a cabo algunha tarefa de prevención no momento que había que leválo, que urxentemente fixérono sabendo que hai contradiccións e fixéronos chamando expertos para formarse previamente de si era adecuado facer eso nese momento ou era mellor esperar. Non o fixeron para publicitar que xa estaban facendo algo, non, sino que algunhas medidas eran para facer inmediatamente, depende do solo, depende da situación, pero non o fixeron así porque lles petou. Eso non é certo, non? E despois quería preguntarlle a ver se me pode decir na mesa de coordinación quen está concretamente, se pode nomear quen participa, porque eu entendo que unha mesa de coordinación onde non están os sectores afectados directamente, pois tampouco sirve, porque en realidade todo o que se fala nesa mesa de coordinación non está chegando a moitas das zonas afectadas, e penso que deberan, a crítica fundamental que lle facemos é que non son capaces de porse en contacto cos concellos afectados e volvo a reincidir e decirlle, se están facendo isto, explicar por que se fai, e se non se fai por algúns motivos que non se fai, explicar por que non se fai. Pero o único que sabe moita xente é o desastre ecolóxico que se está vivindo, e cando di, bueno, hai solos que estiveron pouco afectados, bueno, tamén hai outros. A Limia seguía ardendo fai unha semana, non? As imaxes estaban á vista de todos, entón quero decir que tampouco fagamos como que ao ser estes lumes tan rápido tamén tiveron consecuencias. Tamén os vídeos de riadas negras tamén imagino que os vería, e iso non está manipulado, nin son nunha zona concreta ou noutra, non? Eso está pasando, e entón realmente non entendemos como poden facer unha mínima autocrítica. E xa que saca o tema das axudas, o das axudas xa me parece, eso é escandaloso, porque as axudas, o sea, e sábeo perfectamente, o que pasa que non, claro, non o reconocerá nunca. As axudas non están chegando, o número de axudas pedidas, hai moitísima xente afectada que non foi capaz de solicitar as axudas, que non foi capaz, ben, por cuestións que se lle solicitaban, 3 informes que non podían acceder, e entonces, nos dixémoslo nun primeiro momento, as axudas, estas axudas non pode ser un trámite normal de que se publiquen só no DOGA. Facía falta oficinas especial de explicarlle a xente todos os trámites que tiñan que levar adiante para facer estas axudas, porque hai moita xente no rural que obviamente, e tras unha catástrofe como esta, onde estás atendendo a situación máis urxente, que non puido solicitar as axudas. Entón, e logo por outros trámites que as axudas limitan moitas cuestións. Xa remato, pero simplemente eu espero que tomen nota e fagan unha avaliación das axudas dadas e cantos afectados quedaron sin axudas, porque realmente, senón, o único que é un titular maravilloso, non sei cantos millóns en axudas. Bueno, vayamos a pensar a cantidade de personas que teñen moitísimas perdas económicas e que non van a recibir un euro desta administración, porque eso tamén está pasando nestes momentos. Entonces, xa que fale das axudas, nada máis e moitas.